barracóns que se chamaba Hotel de Inmigrantes, cun servizo reducido, son simples catres, a súa mantenza, non? Ali permanecerán varios días mentras se regulariza súa documentación ou atopan un traballo. Isto tamén quero que nos lembre un pouco que está pasando ahora con esta outra emigración que está intentando entrar en España, non? Outros encóntranse tamén, outros sin embargo se encontran pois con unha morea de bicos e apertas de irmáns, de parentes, de veciños que os antecederan a viaxe. Están confusos ante esta multitud de personas e as escasas posesións que podían caber nun baúl ou simplemente nunha caixa de madeira que levaban. Isto lévanos un pouco a pregunta anterior, para decir que aparte destes consignatarios que estaban interesados, ou desta xente que estaba interesado no que se viase, tamén había outro canle que eran os propios parentes e veciños que estaban en América, bueno, pois que mandaban información, animaban aos que estaban aquí para que marcharan para lá e os recollían, non? O primeiro contacto ca realidade urbana co seu novo entorno vai ser normalmente unha fugaz viaxe en tranvía dende o porto a seu alosamento na cidade, na que percorre barrios obreiros ou suburbiais e tamén amplas avenidas ollando altos edificios e por primeira vez luxosos carros, non? De non ser convidado a vivir con parentes ou irmáns, que era o máis frecuente nos primeiros meses, e os que os tiñan alá buscará unha vivenda de lugar, ás veces compartidas, e normalmente compartida con outros emigrantes, ou unha pensión, procurando sempre estar perto de coñecidos do lugar de traballo que en ese momento foran atopando. Mira, e falas da vivenda, do traballo, pero tamén debeu ser un choque quizáis aínda máis brutal, non? O cambio de mentalidade, o cambio de cultura dunha sociedade a outra. Pois imagina, surse entón tamén eso, que dices ti, un forte cambio de mentalidade dos emigrantes con motivo da súa saída de Galicia, o reasentamento nunha nova sociedade, non? Eles chegan dun medio rural que está anclado na tradición, van a un urbán aberto e que conecta coa vocación de modernidade. Esta mudanza produce, como ti ben dixeche, un choque moi forte na súa mentalidade que lle vais permitir tomar conciencia sobre todo do valor que ten a educación no novo medio, non? Se na Galicia daquel tempo apenas é preciso saber escribir para un labrego, porque a nosa cultura era fundamentalmente tiporal, a sociedade que os acolle máis avanzada ten formación, un requisito para o seu avance. A educación terá, polo tanto, un valor de uso de cambio. O emigrante podrá negociar con esa educación que posee e con ela promocionarse incluso laboralmente, non? Esta toma de conciencia é o que leva a nosos emigrantes a prestar esa especial atención á educación, primeiro nos centros galegos para axudar a formar aqueles emigrados que chegaban casi sin saber ni escribir, e despois nas súas localidades de orixen, para que os que veñen, para os que teñan que emigrar máis adiante o fagan mellor preparados e poder competir con máis ventaxa, non? No Valmiñor temos magníficos exemplos destas remesas de cartos que mandaron os emigrantes, que como son as escolas Proval, por exemplo, ou as escolas de Morgadáns, nas que tamén se fai fincapé no vídeo nuestras fiestas de allá, que tamén se está presentando pois na exposición o Valmiñor nos albores de século, non? Tamén o novo país, o emigrado vai a coller unha chea de cambios, non? Novos sabores, un esforzo voluntario de integración, ou ben unha propia actividade laboral, ben que para eles debía ser ben doado apreciar rapidamente o gusto dun sabroso bifeo, como se chaman os argentinos, non? Ou dunha variada parrillada, sí, ou dunha bandexa de froitos tropicais. Non creo que fora tan difícil adaptarse a eso, non? Pero... Sí, non só eso, sino cambiaban de vestido, de sombreiro, e tamén de lingua, non? Claro, teñen que cambiar de lingua, porque a partir de ahora... Sonido da lingua, non? Sí, cambiaba o sonido da lingua, pero de todas formas entre eles comunicábanse probablemente en galego, cando chegaban aquí seguían falando en galego, pero para eles cambiaba tamén o idioma. O cambio, por suposto, que foi moi brusco, non? Tamén eso, mismo a roupa, como dices, o idioma será unha das novedades da súa vida. O castelán pasará a formar parte na forma común de expresarse. Moitos deles tiveron que aprendelo, porque a maioría non sabía o castelán cando saliu daqui, non? Tamén a saudade que tiñen era unha práctica cotidiana nas súas conversas, a preocupación pola terra na que sempre se pensa voltar, non? Requiren con frecuencia cartas dos que van chegando, novas, xornais dos que lle falen da súa terra, non? Da que, por suposto, botan de menos. Mira, Juan, o traballo, eles chegan intentando conseguir cartos e teñen que buscar traballo. Que tipo de traballos, como atopaban, etcétera? Bueno, según o que eu teño máis ou menos, o primeiro emprego é frecuentemente concertado desde Galicia e durará pouco tempo, xa que a mobilidade laboral é moi alta. Ir a facer as Américas convertíase nun traballar máis e mellor que os que ali estaban, e así poder prosperar
buscará instalarse en comercios ou en pequenos talleres artesanais ata xerar denominacións como o gallego almazanero ou o gallego de boliche, no? Fará todas as horas extraordinarias que poida co fin de trasladar parte de seus beneficios a súa terra natal, pois, aínda que logo non fora así, sempre pensabas en voltar canto antes mellor. No bar ou no comercio coménzase de barrendeiro ou de dependente e dormindo moitas veces detrás do mostrador, aforrando e guardando a casa do dono no que pensa en convertirse en gusanos. Disfrutan de aprecio por parte do patrón, pois o galego ten fama de calar e de traballar arreo. As mulleres, que tamén chegaron moitas a América, ou colaboran no negocio familiar ou andan a servir nun principio, gozando tamén de especial aprecio como traballadoras domésticas. Seguen ca mesma laboura que na súa terra, pero caún cunha pequena diferencia, no, que ora o fan en troques dun salario. O consumo entre os galegos no principio, nesa emigración de principios de século, finais do século XIX, redúcese ao mínimo posible. Os cartos irán transferíndose os que quedaban aquí a través de xiros ou esperando a viaxe de algunha persona de confianza. Logo os que prosperan, pois, montarán o seu negocio, darase o paseo de asalariado ao propietario, o que prolongará a estadía na emigración. Casarán, terán fillos con doble nacionalidade, pasarán do aluguer ao departamento ou a quinta, e cunha tremenda sensación polo adquirido e do progreso conquerido, pois, pouco a pouco, porque foi algo conquerido por eles mesmos, non? E, bueno, sí, vale. E que pasa con os que non fixeron as Américas, os que non prosperaron? Pois hubo moitos tamén, son os máis esquecidos, non? Algúns regresarán a terra como indianos, algúns regresan como indianos e servirán de estímulo para os seus paisanos que ven a súa fortuna para a América, pero outros non o conseguirán así e voltarán de América porque nala non conseguiron o que esperaban. E se non poden voltar, pois quedarán alá vivindo de subsidio, da limosna ou refuxiándose en institucións benéficas da mesma colectividade, moitas veces galega, como pasou co fogar galego de Cians de Bos Aires, non? Mira, e sabemos, podíanos dar para rematar algún tipo de dato ou algúns datos máis concretos sobre o Val Miñor, sobre a emigración no Val Miñor? Esperaba ter máis, pero o que conseguín non foi gran cousa, pero bueno, sí que algúns datos pequenos de algunhas parroquias sí que podo dar, si a semana que ven pois encontro algo máis, pois sí que poderei entregar, non? Decir que por exemplo, no ano 1915, decir que o 15% da poboación da parroquia de Chaín, o 15% residía en Montevideo. Carai. E que casi o 52% dos seus homes entre 24 e 35 anos estaban na emigración. Iso significa, pois, sí, máis da mitade dos homes en edade de produción. Poboación activa. Máis relevante aínda tamén que o 50% da población total, por exemplo, de peitieiros no 1915 vivía en América. Non é de extrañar despois a forza que teñen pois os emigrados pois destas parroquias ou mesmo de Morgadáns nos países americanos. Bueno, e nada, como xa o tempo se nos acaba, sí, rematar aquí esta primeira parte do programa dedicado á migración, miñonar a América, e a vindeira semana pois falaremos un pouco do que está pasando agora con moitos daqueles descendentes de milloranos que xa no atopan o dourado en Argentina, en Uruguai, en Brasil ou en Venezuela, e que queren voltar a Galicia e non sabemos se o conseguirán. Bueno, pois nada máis por hoxe. Teñan unha boa semana e se así o deciden, vémonos o próximo xoves a esta hora. Gracias por estar aí. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos.
Hola, bos días. Se tivésemos que enumerar 5 rasgos característicos do Valmiñor, seguro que poderíamos coincidir en que un deles é pois a riqueza do patrimonio que ten o Val. E dentro desa riqueza do patrimonio artístico e cultural do Valmiñor destaca fundamentalmente as casas señoriais e os pazos que caracterizan coa súa presencia física nosa paisaxe, amosándose como unha obra sobranceira, como unha gran manifestación arquitectónica. A pesar do seu interés histórico e da súa importancia, moitos destes pazos son pouco coñecidos ou están nun lamentable estado de abandono e deterioro. Neste primeiro programa sobre os pazos trataremos de achegarnos á época e sobre todo aos homes que a construíron. Mais adiante faremos outro programa no que describiremos pois outros trazos característicos destas casas fidalgas. E finalmente introduciremos en cada programa unha pequeniña descripción de cada un dos pazos ou casas señoriais que hai no Val. Para abordar este tema contamos coa presencia de Rosa Pascual, profesora de Historia no IES Proval. Bos días, Rosa. Hola. Bueno, e de paso xa vou saudar ao resto dos membros da Gabela. Bos días, María José. Hola, que tal? Bos días, Juan. Hola, bo día. Hola, Carlos. Hola, bo día. Rosa, de que época son fundamentalmente estes pazos? Cando foron construídos? Como en toda Galicia, a maioría dos pazos do Valmiñor construíronse na segunda metade do século XVI e XVII, e uns poucos no século XVIII. Hai algúns que teñen unha orixe baixo medieval, por exemplo, Moldes, o Gondomar, Cadaval, etc., pero foron reconstruídos nestes séculos. Mira, Rosa, e a que grupo social pertencían os construtores destes pazos? A pequena nobleza, a fidalguía. A formación e consolidación deste grupo social como máis poderoso de Galicia é o proceso máis importante da época moderna e constitúe polas súas características un feito diferencial importante do noso país. As razóns que favoreceron a súa aparición foron, en primeiro lugar, o oco que deixou na sociedade galega a nobreza titulada, que a partir do reinado dos reis católicos e sobre todo na época dos Austrias faise absentista, é dicir, abandona os seus territorios e marcha a corte a desempeñar unha serie de cargos ¿no? de tipo político, ¿no? Como a participación nos senados, como virreis en América, etc. Por outra parte, a recuperación das grandes institucións eclesiásticas, falamos dos mosteiros fundamentalmente, que favoreceron a esta fidalguía coa que estaban emparentados. Os abades moitas veces preferían favorecer a súa familia que o convento no que resían. E por último, a creación dunha serie de instituciones como por exemplo a Real Audiencia, instituciones nas que se van a incorporar e das que van a sair moitos destes fidalgos. Que procedencia teñen estos fidalgos? Pois proceden de grupos que teñen un certo poder económico e social, como por exemplo as polas secundarias, é dicir, os fillos segundones das casas importantes, é o caso, por exemplo, dos Sarmientos, Sotomayor, donde vai sair o conde de Gondomar, dos escudeiros e militares, dos burócratas, escribáns, rexedores, inquisidores, clero, etc. En xeral, xente relacionada co goberno local e co mundo da xustiza. Estamos entón ante unha nova grupo social, un novo sector social, non? Que incluso, como decías antes, é o máis característico do antigo réxime, do período moderno, que é a fidalguía, non? A fidalguía nace entón pola ausencia da gran nobreza, pero xunto con outras, basicamente, sí, non? sí. A parte do papel dos mosteiros. E cal é a base económica deste sector social? Ben, a fonte de ingresos da fidalguía son as rentas da terra. Na súa formación,